Desde este xoves 21 de maio é obrigatorio o uso de máscaras. Ata un momento só era no transporte público, pero agora os cidadáns tamén a terán que levar en espazos pechados e na rúa. Pero imos aclarar algunhas dúbidas. Tenen que usar todo o mundo sen excepción? É sempre obrigatoria ao aire libre? E que tipo de máscaras debo usar? Unha das cuestións que máis dúbidas suscita é o uso obrigatorio ao aire libre. Desde este xoves será obrigatorio o uso de máscara en espazos abertos sempre que non sexa posible respetar a distancia de seguridade de 2 metros. Un claro exemplo son as rúas concorridas no centro das cidades. E quen debe usar a máscara? Pois todos os cidadáns maiores de 6 anos, aínda que se recomenda o seu uso a partir dos 3. Entón non hai ninguna excepción. Esta nova medida aplicarase a todos os cidadáns sempre que non teñan problemas respiratorios que se dificulten co uso da máscara ou algunha outra xustificación médica. Tampouco hai que usalas cando estamos facendo unha actividade incompatible co seu uso, como por exemplo comer e beber. E que tipo de máscaras teño que usar? Para a poboación en xeral, recoméndase usar máscaras hixiénicas ou cirúrxicas, mentres que as coñecidas como máscaras EPI deben reservarse para os profesionais en contacto co virus. Para que o uso da máscara se sea efectivo, é importante usala adecuadamente, sempre tapando o nariz e a boca. E ollo porque o uso da máscara non nos asegura unha protección total ante o virus, polo que é necesario manter as medidas hixiénicas como lavar as mans e na medida do posible respectar a distancia social.